Pero ti crees que... Sí, home, sí, ti tranquilo, xa verás como lles caes ben. Este quen é? Chámase Xoán. Edu, xa é o segundo que traes, non ves que así nos comprometes? Bo, ti sempre igual. Pero é que é verdade. Isaac, ti que dis? Haberá que poñelo a proba, non si? Toma, chamase Gus. Fala con ele e xa che pon ao tanto. Vale, gracias. Ata logo. Ata nunca, diría eu. Gus. Ante todo, imos ser rápidos e discretos. Non queremos malos rollos ni soplóns, ok? Xa. Toma, onde agocharías isto? Mal, ti es menor de idade, non? Pois é tan doado como metelo nas pelotas. A policía non te pode cachar aí sendo menor, debe ser discreto, porque se te ven metelo, sei que poden facelo baixo supervisión. Merda, policía, corre. Que puto milagre. Tío, eu non quero problemas, Xa, como a todos. Ti dille a Isaac e a Lois que tes o meu visto bo. Moitas gracias. Xoán. Pensaba que non ia volver tocar o carallo por aquí. De que vai Gus? Di Gus que... Xa imaginamos o que di ese mono do carallo. Se volvese ao seu país... Manda carallo, un galego racista. Se nós fomos emigrantes case toda a nosa historia. Bo. Xoán, esta é a derradeira oportunidade para comezar a traballar connosco. Tes que entregar este talego a unha mula que... Pero ese sempre foi o meu traballo. Tío dixeches, foi. Agora vai sendo hora de ampliar territorio e reducir competencia. Se eu non lle faría dano a unha mosca. E logo Lois? Nós, canto menos damos o cante, mellor. Creo que coñece a persoa perfecta para ese traballo. Hostia, cacho animal. Xa cho dixen eu. Este tío é moi bo. Pero ímolo axudar, que o vai matar. Tío, pero que faz, joder? Quero lle deixar claro que este é o noso territorio, non consinto que ande por aquí. Entendiches? Ao final valo matar ti. Teno ben merecido. Según teño entendido, a ese rapaz non lle falta de nada na casa, eso vende pa ligar. Esa falta de autoestima remexe o meu estómago. Non o volvería a facer. Xúrovolo. Iso espero. Xa, non dis nada máis, eres ben eslamiado. Despois do discurso de Roy non hai nada mellor que decir. Veña, marcha. Ala, xa viñemos. O Nico ese saliu cagando hostias como unha maricona. Polo visto saiu todo ben. Ben feito, Roy, dende agora traballas para nós. Se seguimos así, imos ter que ir facendo un aire deses, non? Diso xa falaremos, agora hai que traballar. Warfire! Chao. Las palabras adecuadas para cada situación. Reflexiona sobre el hecho, consecuencias y la acción. Lo vivido suficiente para entender.
entender esta vida. Prepara la injusticia, en mi mente no hay cabida. Las palabras adecuadas para cada situación. Reflexiono sobre el hecho, consecuencias y la acción. No viví lo suficiente para entender esta vida. Prepara la mentira, en mi mente no hay cabida. Pero ti que faz? Nunca me caíches moi alá, pero ahora decátome de que es un racista de merda. Ademais, este negocio gústame, e non penso permitir que alguén como a ti me dé ordes. Que pasou? Verás, digamos que Loi sufriu unha eventualidade e é difícil averiguar a razón ou a forma na que sucedeu. Non lle des máis voltas, que está a pasar? Neste momento non pode facerse cargo do seu posto e necesitamos a túa axuda para sustituílo. Pero que pasou? Pelexouse ou? Sí, Xoan, sí, unha batalla contra aquilo do que non se sabe a existencia. Ti está enfermo? Non, é contra algo máis inexistente, pero que está aí. Oi, que carallo, Isaac, non mete aquí los collós. Que está a pasar? Lois está morto, Cona. Mataron onte na casa. Non se sabe quen foi. Como que... Non quería que te preocuparas. És apto para exercer o cargo de Lois e necesitamos que o fagas. E que pasa cos demais? Queredes que tome morra? Diso nada, meus. Chamademe merda se o que quirades, pero non quero estar máis convosco. Eu corro o mesmo risco que a ti. E se ti queres levar unhas hostias vou poñer eu a Meixela. Ide a tomar polo cu. Por favor, Xoan, pénsao. Estamos pasando por un momento complicado e tesnos que axudar. Es ti ou Roy. Eu non teño que cuidar de ninguén e preciso que ninguén me coide. E vos deberíades facer o mesmo. Falade con Roy, que el seguro que está encantado de levar unhas hostias por vos.